A simple vista podemos ver a estrutura dunha casa cos materiais de illamento visibles. Que son as cerchas? As cerchas son estruturas trianguladas usadas principalmente na construción para soportar cargas e cubrir espazos amplos. Existen varios tipos de cerchas. Neste caso, a cercha é tipo Fink ou W. Consiste nun triángulo principal formado por dúas viguetas inclinadas que forman un tellado a dúas augas e barras diagonais en forma de V dentro deste triángulo. As vantaxes das cerchas de Fink inclúen a súa alta eficiencia estrutural, xa que soportan cargas pesadas e moito material, a súa versatilidade, xa que adáptanse a diferentes pendentes de tellado, e a súa economía. Teñen un deseño simplificado que reduce custos de fabricación e instalación. A primeira capa é a lámina de vapor, que é un material que se usa para controlar a transferencia de vapor de auga a través das superficies dun edificio. Prevén danos estruturais e mellora a eficiencia enerxética. Controla a humidade, mellora o illamento térmico, prevén o deterioro de materiais e evita perdas de calor. A fibra de algodón é a segunda capa e é unha das fibras naturais máis antigas utilizadas no mundo, obtida das sementes da planta de algodón. A súa composición principal é a celulosa. É biodegradable e respetuosa co medio ambiente. Algúnas propiedades físicas son a hidrofílica, xa que absorbe ben a auga, a resistencia, porque é duradeira e forte, pero perde a resistencia cando está mollada, e a reacción ao calor, porque soporta altas temperaturas. A terceira capa é o OSB, un material composto por virutas de madeira prensadas. É coñecido pola súa resistencia, versatilidade e baixo custo en comparación con outros materiais. Aproveita restos de madeira, sendo así máis sostible e é fácil de colocar e económico. A cuarta capa é unha lámina impermeable, que é un material clave na construción para protexer as estruturas contra a penetración de auga e humidade, evitando filtracións, mofo e danos estruturais. Aporta un conforto interior porque reduce problemas de mofo, condensación e filtracións, mellorando a calidade do aire. As tres de lousa son estruturas de madeira ou metal que soportan as lousas encubertas, garantindo estabilidade e resistencia ás condicións climáticas. A separación entre as tais permite a circulación do aire, evitando a condensación e humidade. Distribúen o peso das lousas sobre o tellado. A última capa é a lousa, que se usa para cubrir tellados e fachadas. É resistente á auga porque é impermeable, ten unha boa durabilidade, podendo durar ata máis de 100 anos sen perder propiedades. A parte dun acabado estético, é resistente ao clima.